say it, say it, say it, say it, say it, say it now. Do it, do it, do it, do it, do it, do it, do it now. Say it, say it, say it, say it, say it, say it, say it now. Do it, do it, do it, do it, do it, do it, do it now. Say it, say it, say it, say it, say it, say it, say it now. Do it, do it, do it, do it, do it, do it, do it now. Say it, say it, say it, say it, say it, say it, say it. Bueno, pues es para mí un honor recibir esta noche en el plató de Vía V a dos expresidentes de la Xunta de Galicia. Los dos son socialistas, gobernaron este país en dos épocas muy diferentes de nuestra historia y buscamos en este tiempo tan especial su punto de vista en un momento de incertidumbre, horas después de que se hayan celebrado esas elecciones generales en el país. Hay una tercera persona que enseguida les voy a presentar también, pero ya saludo a Emilio Pérez Touriño, moi boa noite. Hola, boa noite. Fernando González Laxe, moi boa noite. Hola, buenas noches. Busco primeiro unha sensación que non sei se é de alivio despois dos resultados do pasado domingo, señor Touriño. Bueno, relativa el alivio, non? Eu creo que, falando en xeral, na perspectiva española, porque estamos diante de eleccións xerais, bueno, a variación é que non pode ser satisfactoria, desde a mi perspectiva, non? Non pode ser satisfactoria, nin tan siquiera mínimamente, porque, bueno, en definitiva, da perspectiva da esquerda e dun proxecto de cambio de por eso en España, pois resulta que o Partido Popular obtén unha clara victoria, o bloque, digamos, electoral de partidos da dereita superan ao que pudiera ser o bloque electoral de partidos da esquerda, non? Por lo tanto, é verdade que para o Partido Socialista é unha cuestión moi importante, que a pesar de perder lixeiramente escaños e apoio popular, sin embargo, ese temido sorpaso, esa pérdida de referencia de ser o partido alternativa dentro da esquerda, logramos mantela. Por lo tanto, o alivio ven por ese lado, pero dunha perspectiva xeral de país, de España, de proxecto de futuro, creo que son unhas eleccións que deixan un resultado, na miña perspectiva, altamente preocupante, porque creo que, en definitiva, triunfou o voto de impedir que a esquerda, de alguna forma, chegara ao goberno, a través da movilización do voto reactivo por parte do electorado da dereita, e non triunfou un proxecto positivo de país, de construción e de alternativa. Non? Señor Laxe, vostede como viviu esa noite electoral cando rematou con alivio ou con ese sentimento agridoce que parezo intuir nas palabras do señor Touriño? Quizás agridoce, pero tamén con moitas expectativas de futuro, porque aos socialistas quedábanos como grandes derrotados, non fomos tales, e, por lo tanto, a partir de agora hai un camiño de avanzar, porque hai outros a tocar un teito. Outros a partir de agora xa empeza a bajamar. Está convencido de que eso vai ser así? Sí, completamente convencido. O sea, empieza a bajamar porque non hai discurso. En consecuencia, bueno, o discurso está dentro da socialdemocracia. En este sentido, o Partido Socialista é o que vai avanzar a partir de agora. Bueno, pois completamos a mesa desta noite co presente do PSDG, aquí Fernández de Izaga, moi boa noite. Hola, boa noite. Candidato deste partido á presidencia da Xunta de Galicia. Hai uns días se producía en Compostela unha imaxe que imos ver enseguida nas nosas pantallas. Vostede reunía nun encontro os nosos compañeros de mesas, dous expresidentes, o señor Touriño, o presidente Touriño e o presidente Laxe. Foi noticia esta imaxe. E eu non sei se lle parece sorprendente que se esa noticia, que alguén, que un candidato como vostede, que pretende chegar á Xunta de Galicia, recurra, bueno, pois, a sabiduría, o que fixeron, a experiencia, o que poden aportar de dous expresidentes. Non sei se o PSDG foi un pouco cicatero ca experiencia do pasado, ata o de agora. Bueno, quizás eso sería mellor que contestaran tanto Fernando González Laxe como Emilio Pérez Touriño, non? O que pretendía era, basicamente, dar unha idea de experiencia, de capacidade de goberno e facelo a través de dúas persoas, dúas figuras que tiveron tanto peso no noso país como os dous expresidentes, non? Pero estiveron pouco presentes nestes anos? A ver, seguramente en algunha fase da vida do partido pois puideron ter unha presencia maior, non? Pero, vamos, eu creo que hai que botar mao, digamos, da súa capacidade e da súa experiencia para construir o futuro. Queren os afectados que os consultaron un pouco estes anos, pois, dende que o PSDG saiu do goberno da Xunta, digamos, neste paréntese. Foron pouco consultados tanto o presidente Touriño como o presidente Laxe? En realidade, creo que suele ocurrir, ¿no? Que hai todo un período de distancia dende que un deixa de ser presidente hasta a recuperación, para así decirlo, da normalidade, ¿no? E, dende logo, a disposición, falo por min, sei que tamén
de Fernando González Laxe, pero en calquer caso a miña foi sempre de estar a disposición e de colaborar, non o que é estritamente a vida orgánica, da que voluntariamente claramente estou moi alonxado, pero sí colaborar co proxecto, coas ideas e cos valores que representa o Partido Socialista, a socialdemocracia en xeral, en toda Europa, en particular de maneira moi íntima e moi expresa en Galicia e en España. Presidente Laxe, foron pouco consultados? Sí, porque claramente. Podíamos ser sido moito máis. É dicir, creo que tiñamos moitas cousas que decir, que aportar, incluso porque agrandamos o noso coñecemento tamén cando saímos. E creo que hoxe a atitude de Joaquín Fernández de Leiceaga é moi positiva, de que poder aportar toda o que a experiencia e, sobre todo, o savoir-faire. É dicir, en política non só hai que estar ben preparados, ter un bo discurso, sino que tamén saber con que mimbre se xoga. E en ese sentido, creo que estivemos nese posto de silla eléctrica, verdad? Pois sabemos como é a cociña, como hai que levar a cabo os produtos finais. Non sei se é moi animoso para o señor Leiceaga decir que se poste unha silla eléctrica, non sei se... Bueno, sempre cando vostede entrevista a algún presidente en exercicio, non digo que xa pasamos, sempre digo isto é moi difícil, isto non sei que... Bueno, pois é unha forma de decir... Bueno, pois vou quedar con esa expresión, vou utilizala, de silla eléctrica. Bueno, decía, estamos con 3 referentes do PSDG, 2 expresidentes, como decíamos, unha persoa que aspira a selo, así que imos facer un pequeno percorrido por cada unha destas 3 persoas, cun protagonismo neste partido fundamental para a historia deste país nos últimos anos, imos velo. Hai 29 anos, González Laxe convertíase en presidente do primeiro goberno de Galicia liderado por un socialista con respaldo nacionalista. Un tripartito hai 3 décadas, un goberno de coalición do pasado nun tempo no que os gobernos de coalición son o futuro. O portavoz socialista impulsou unha moción de censura ao executivo de Fernández Albor da man de Coalición Galega e do Partido Nacionalista Galego. Pilotando San Caetano estivo 2 anos, nin sequera os mellores resultados do seu partido na historia de Galicia, con 28 escanos, puideron compuxe de Manuel Fraga. Eso sí, houbo tempo para aprobar 32 leis básicas, tamén de lidiar coas peores inundacións, os peores incendios forestais e co pánico do casón. Pero non esquezan unha cousa. El, Fernando González Laxe, estreou o primeiro móvil de Galicia, un ladrillo que pesaba case 1 kilo e que se instalou no Citroën do presidente da Xunta. Tiveron que pasar 15 anos ata que un profesor conseguiu devolverlle o sorriso ao PSDG, 15 anos batendo nun muro chamado Manuel Fraga. Emilio Pérez Touriño convertíase en 2005 no primeiro presidente socialista elixido nas furnas en Galicia. O seu liderazgo, construído sobre as ruínas herdadas de Caballero no 97, foi cociñado a lume lento. Primeiro recuperando o terreo perdido ao nacionalismo no 2001, e no 2005, a Marea, daquela Marea Negra do Prestige, o efecto Zapatero e o desgaste da dereita, arrastrárono á beira de Montepío. Co bloque de compañeiro de viaxe viñeron 4 anos de curvas. Un PP renovado aproveitou cada fochanca no camiño e a aposta deste economista polas políticas sociais quedaron soterradas baixo Audis, acusacións de despilfarro e outra vez, e peor que nunca, os incendios. Polémicas que foron o barbeito no que o novo liderazgo do PP prendeu. E agora é Joaquín Fernández Leiceaga quen pasa a acción, aínda que deberán acostumarse a velo citado baixo o seu alcume, Xocas. Este noiés do 61 chegou ao socialismo no ano 2003 tras abandonar un ano antes a súa histórica militancia nacionalista nas filas do BNG. Economista e profesor na Universidade de Santiago, onde ocupou durante 4 anos a vicerreitoría. A fama de experto en guarismos leva acompañando toda a súa traxectoria política. Asesor de Bugallo en Compostela, con quen por certo rivalizou nas pasadas primarias, colaborador con Touriño, condeado por Pachi Vázquez, rescatado por Besteiro. Non estivo quieto neste tempo de exilio mediático e ano pasado debutaba na narrativa con Agosto de Memoria e Morte. Agora volve e volve ao grande, co reto de facer rexurdir o socialismo galego dos seus peores resultados dende 1997. A súa esquerda, as mareas buscando o sorpaso. A súa dereita, Feijóo co seu liderazgo consolidado. Son 3 caras, 3 Galicias e 3 épocas dun só partido. Bueno, o primeiro que chama a atención é que os 3 son doutores en económicas. Eu non sei se isto ten algunha explicación, señor Laxe. Sí, yo creo que Xocas vai a ser presidente da Xunta por 3 motivos. O primeiro, por alternancia. É lógico que a democracia permite a alternancia.
ven PP, logo ven PSOE, PP e PSOE e así sucesivamente. A segunda, porque os tres pertencemos ao mesmo Departamento de Economía Aplicada de Santiago, con lo cual, si Emilio e máis eu pertencemos a ese departamento, o seguinte presidente... Un departamento que merece unha tese doctoral, por certo. Por tanto, é unha garantía de ser socialista e ser dese departamento. E o terceiro, que tamén os tres somos nados na Coruña, na provincia da Coruña. Por lo tanto, ten as condicións necesarias para ser presidente da Xunta. Por que hai tanto economista no Partido Socialista? Eso, Emilio, pregunta. Non, o sea, eu que podo decir é que probablemente hai unha cuestión que explica algo de todo isto, que o interés por intentar entender este país, por chegar a ver as raíces dos seus problemas, e constame que Xocas procede desa tradición, ¿no? De entender, ao final a economía é unha ciencia social, ¿no? Que pretende tratar de explicar o comportamento humano e creo que eso ten que ver coa vocación política, non? Nese sentido, a Facultade Económica sempre foi unha facultade pois extraordinariamente vocacional, expresamente referida á transformación do país, implicada co cambio en Galicia, dende os seus alicerces, dende a súa fundación, non? E aí hai unha certa tradición, eu creo que Xaquín responde a esa tradición. Alguna teoría, señor Leiceaga? No, a Facultade de Económicas nace en Santiago pois, nos últimos anos do franquismo, no? E nace, digamos, con unha posición mayoritaria no seu profesorado antifranquista, no? Digamos, e de esquerdas, pero fundamentalmente antifranquista, no? E esa intención de explicar o que pasa en Galicia desde posicións progresistas, eu creo que está na base do que é a Facultade de Económicas durante moito tempo, no? E quizás eso explica pois, que desde aí pois, hai moitos profesores que teñen inquietudes políticas que se expresan de formas diferentes, pero que dan lugar a esta coincidencia. Esta coincidencia, ¿no? Bueno, decía o señor Touriño, entender Galicia, un traballo, supoño, no que levan os tres todos estos anos, entenden Galicia, entende Galicia nestes momentos? A entende mellor que, por exemplo, cando foi presidente? Bueno, eu creo que sempre intentei, a miña vocación personal, profesional e política sempre estuvo xirando en torno a este país e intentar comprender o país. Eu creo que cando fui un presidente, bueno, tiña xa unha idea global, clara, nítida do que era, ao meu entender, do que era este país, do seu comportamento, das súas aspiracións e da súa singularidade, non? Políticamente, este país ven caracterizado porque hai, dende fai moitos anos, non? Un aglutinante político no bloque da dereita, que é un solo partido político, que nunca baixou ningún proceso electoral autonómico do 45%, que, por lo tanto, ten unha posición moi potente afincada no electorado, que se conformou históricamente, ademais, nace con raíces galegas, inda que nesto non nos guste moito dende outras posicións, e logo, pois, hai unha esquerda, para entendernos, que está bifurcada entre o nacionalismo e a socialdemocracia, e agora todavía cunha fragmentación un tanto máis complicada, non? Eso dificulta sempre a posibilidade real e alternativa de construir unha alternativa dereita. O voto da dereita está concentrado, sigue estando concentrado de forma clara e nítida, e creo que tamén neste último proceso electoral. En cambio, o voto da esquerda, para entenderlo nun sentido amplio da esquerda, que non é propiamente solamente esquerda, pois está máis fragmentado e dividido. Eso engade unha especial singularidade deste país que probablemente non teñen moitos outros, non? Creo que eso políticamente é o que expresa esa pluralidade, esa complexidade, esa riqueza tamén que ten Galicia. E con eso temos que xogar. Aquí o esquema bipartidista non funciona, é un esquema máis complicado, máis complexo, que o temos que entender. E, dende logo, o meu goberno foi un intento, eu teño unha valoración autocrítica, pero tamén, por que non decirlo, extremadamente positiva daquela experiencia, razonablemente positiva, foi un intento de crear unha cultura de coalición e de intentar xerar unha alternativa de cambio, de renovación, frente a esa hegemonía tan rocosa, tan firme, tan nítida que tiña o Partido Popular tradicionalmente. Desa cultura de coalición tamén pode falar o señor Laxe, pero entende o presidente Laxe hoxe mellor Galicia do que a entendía daquela, tendo en conta que era un home moi novo daquela, non? Si se me acusas de eso, sí. Claro, no, eso jamás es una acusación, eso. Sí, eu tiña 35 anos. Por eso quero decir. Por tanto, é evidente que a madurez intelectual non está nos 35 anos, eso é obvio. Pero tamén é certo que aos 35 anos si se ten moita forza, e moita ilusión. Se caixa a ilusión, a forza e tamén a preparación,
ao mellor compensan o pouso da historia. É posible. E en ese sentido tamén comparto con Emilio. Somos máis que razoamente optimistas e positivos do que fixemos, porque fixemos moitas cousas, moitísimas cousas polo país. Incluso, eu diríalle máis, si comparamos os 4 anos do goberno de Emilio Pérez Touriño ou 2 e pico do tripartito, resisten calquer comparanza co todo o período de Fraga e de Barne. Co todo o período. Fixemos moito máis cualitativamente que todo o período de Fraga e de Barne. Entendo que salva algo do goberno de Fraga, entón. Sí, salvo algo, sí. Evidentemente. Porque eu respeto o traballo, a vocación dos presidentes da Xunta. Intentan facer o mellor posible. O malo é que ás veces ou están errados ou cometeron grandes fracasos. Pero os nosos gobernos sí que resisten a comparanza. E se non, mirámoslo a través das enquisas e miren como son respetados os gobernos de Pérez Touriño e o tripartito. En ese sentido, pois sí. Ora, tamén é certo que hoxe comprendo moito mellor Galicia que cando eu tiña 35 anos. Pois te caí, sí. Entendo esa Galicia de contrastes. Bueno, unha Galicia que cambiou moito tamén e en moitas todos estes anos. peculiaridades. Eu non sei se algunha vez envexaron o posto do outro, se Touriño algunha vez pensou se eu tivera sido presidente da Xunta cando foi Laxe, se Laxe pensou se eu tivera sido presidente da Xunta cando foi Touriño, se fixeron algunha vez ese exercicio de transmutación. A verdade é que, sinceramente, non. Cada un é fillo das súas circunstancias, da súa etapa histórica. Eu daquela estaba justamente embarcado na colaboración no traballo nos gobernos de Felipe González en Madrid. Bueno, estaba noutra tarefa e veía con entusiasmo e con moita ilusión a tarefa de Fernando, pero a verdade nunca se me pasou pola imaginación poñerme no seu papel, sobre todo porque creo que facía francamente E viceversa, entendo que tampouco. Bueno, que lle pasa nestes momentos ao Partido Socialista? Pregunta sinxela de contestar e vou empezar por Leiceaga, que aspira a ser presidente da Xunta. Podemos facer un diagnóstico de horas aquí, bueno, se trata de entrar, polo menos, neste momento tan particular. É certo que non é unha crise que competa somente o Partido Socialista Obreiro Español, está toda a socialdemocracia europea pasando un auténtico terremoto, falaremos deso tamén, pero por que o PSOE, que efectivamente evita o sorpaso o pasado domingo, pero acada o peor resultado da súa historia sobre o peor? Que lle está pasando ao PSOE? Por que esa desconexión ca sociedade? Bueno, eu diría que hai un movimento longo que explica en parte o que está pasando. O Partido Socialista nos primeiros anos da democracia española tiña un proxecto moi claro, que era de modernizar España, de facer que España fora institucionalmente moito máis próxima ao que era na realidade e de incorporar a Europa, e ese proxecto se cumple, e, por tanto, se agota. E agora mesmo, nos últimos anos, non fomos capaces de sustituir ese proxecto consumado, por tanto, triunfador, que todo o mundo asume, por un proxecto coa mesma forza. Entre outras razóns, porque o vínculo europeo, que era moi potente, pois agora se expresa máis como unha limitación que como un atractor. Ten unha parte de atractor tamén, de positivo, pero ten un elemento de limitación. E a isto se suma a crise. E a crise o que fai é erosionar gravemente, digamos, os fundamentos de todos os partidos do sistema, entre eles do noso. E hai un sector da sociedade que tradicionalmente se referenciaba ao noso partido, que busca outros referentes porque desde o sistema lle damos menos oportunidades que antes. Que conxuntural en calquer caso, pensa? Bueno, a mí me gustaría que fora conxuntural, pero non teño a certeza de que eso vaya a ser así. Creo que depende, entre outras cousas, de que sexamos capaces de reconfigurar o sistema, readaptalo, para poder responder mellor ás demandas dese sector máis xoven da sociedade, que o que nos está dicindo é dádenos unha oportunidade. Presidente Touriño, por que está o PSOE nas cifras nas que está nestes momentos? Por que está deixando de ser un referente para moita xente? Eu creo que, coincidindo con Xaquín, creo que hai factores transversais a toda a socialdemocracia europea que afectan tamén de maneira determinante ao Partido Socialista Obreiro Español, ao noso partido en España e, por tanto, tamén en Galicia, que teñen que ver, dito de alguna maneira moi sintéticamente,
con todos os fenómenos de globalización, de liberalización, de caída do muro, en definitiva, todo o que ten ocurrido e todo o proceso da Unión Europea merma autonomía e capacidade de resposta dentro do Estado e das políticas nacionais. En definitiva, perde iniciativa a capacidade de resposta dentro das políticas públicas. Eso a quen lle fai moito daño é a esquerda que necesita da acción pública, da acción política, da capacidade de intervención, da capacidade de regulación. Na medida en que triunfa o mercado, triunfa o liberalismo, triunfa esa desregulación, temos dificultades para, dende a esquerda, poder contestar, poder desenvolver políticas. Eso está afectando de maneira horizontal e transversal a todos os partidos socialdemócratas. Por que non afecta a dereita? Porque a dereita encaixa como un guante nesa situación, justamente porque a dereita proclama desregulación, menos intervención, teóricamente, etc. Entonces, as circunstancias van a favor de aí. Claro, pero hai quen asegura que o problema da socialdemocracia é a súa aproximación, precisamente, ao neoliberalismo, digamos, coquetear con esa parte. É o problema de todo o goberno, cando chega a gobernanza, non? Eu creo que indistintamente, dependendo ao marxen dos colores, vexamos agora o caso de Siriza en Grecia, vexamos o caso de Portugal con outras forzas, vexamos os casos da socialdemocracia clásica, non vexamos tamén os gobernos da dereita. Gobernar en circunstancias de crisis e coa pérdida de capacidade do Estado-nación está implicando, porque non temos elementos, pérdida de autonomía, pérdida de capacidade de actuación e, por lo tanto, falta de credibilidade e o nacimento de populismos que buscan unha alternativa que non existe, de rechazo ao sistema e de búsqueda de un paradigma que non é viable, que non conduce a ningún lado, ao meu criterio. Eso afecta tamén ao Partido Socialista de maneira determinante, e logo están problemas específicos e propios nosos, non? Erros particulares. Probablemente, en fin, no sentido de incapacidade para xerar un proxecto autónomo, un proxecto creíble, un proxecto confiable, estamos demasiado tempo enfrascados desde fai anos na dialéctica interna da propia organización, nos problemas do propio Partido Socialista, e, por tanto, temos que revirar esa situación, reconstruir o proxecto, volver a reconectar e a ligar con esa maioría social, e, sobre todo, plantearnos a necesidade de reconstruir, ahora, dende a oposición, un proxecto de alternativa, un proxecto mayoritario, un proxecto creíble e confiable, e temos que volver a conectar coa ciudadanía e coas súas demandas. Señor Laxi? Completo el análisis de Emilio, que comparto perfectamente. Es decir, a dereita muda, chamase ahora neoliberal, e a esquerda nunca se chamou neosocialdemócrata. Nunca. Seguiu sendo socialdemócrata. A partir de aí, esa pérdida de identidade que decía Emilio, e hai dous camiños. Un, voltar a refundar o poñer os novos principios da socialdemocracia, e os que non aceptaron eso entraron en el populismo, caudillismo o peronismo, que son os actuales partidos emerxentes en España, que hasta defenden as teorías de Perón, non? Bueno, pues, pero é posible, polo que entendía do que decía o señor Touriño, facer unha política socialdemócrata dende o goberno, bueno, con todas esas... É posible, nos socialistas, cando a xente fala de igualdade, de oportunidades, cando fala de acceso gratuito e universal á sanidade, cando fala de enseñanza gratuita e obrigatoria, eso está vencellado ao socialismo. Sí, pero falo nun momento de crise, porque era como, en momentos de crise é complicado trasladar isto, porque aparecen unha serie de elementos novos, non? O poder do mercado, o poder da globalización, todo eso é demasiado forte, e ás veces nos fallamos. En que fallamos? Pois todo o componente da terceira vía, que empezaron que é en Inglaterra. Bueno, pois eso non chegou a ningures. Ou a propia Unión Europea. Bueno, houbo moitas terceiras vías, non chamadas dese xeito, pero... Bueno, ás veces, pero cando... En moitos outros sitios houbo ese camiño, non? Sí, pero en España, no momento de que non aplicamos terceiras vías, sino que aplicamos verdadeiramente as políticas socialdemócratas, socialistas, en ese sentido sí que teñemos o apoio da cidadanía, e apoio grande, ata o punto de que, bueno, a maior parte do período democrático español estuvo gobernado por dirixentes socialistas, non? Eu creo que hai marxen, que dito anterior, o que acaba de decir Fernando, e todo o que comentábamos anteriormente os tres, en calquer caso hai un marxen para facer política a nivel tanto estatal como autonómico, e que hai diferenciación política, debe haber diferenciación política. E por iso, neste momento, tan importante que si o Partido Popular, falando en concreto, acaba de gañar as eleccións, asuma a responsabilidade de gobernar, de formar goberno,
e o Partido Socialista se saquen de construir ese proxecto dende a oposición de alternativa nítida e diferenciada ás políticas do Partido Popular, conectando coa ciudadanía, renovando o partido, abrindo o partido, e creo que aí hai deberes moi importantes por facer, e sendo arriesgados na proposta e nas propostas de reforma e de renovación e regeneración democrática no país e de renovación e cambio dentro do propio Partido Socialista. Entón, creo que hai toda unha tarea pendiente que temos que afrontar e creo que eso nos permitirá, estou totalmente convencido, primeiro en Galicia e máis tarde en España, pois volver a reconectar e aspirar a ter esa maioría de apoio, ¿no? E con discurso propio, un discurso libre e un discurso concreto. Propio, libre e concreto. Esto despois volveremos sobre esas tres cousas e tamén sobre esta insistencia de Touriño de decir que o Partido Popular vai gobernar e que o Partido Socialista vai estar na oposición, porque a ver como se conforma exactamente isto, tendo en conta que o Partido Popular non acadou maioría absoluta, como todos sabemos, o pasado domingo. Quería compartir con vostedes algo que comentamos aquí o pasado domingo e que ten que ver cun mapa dese país, cun mapa de Galicia, un mapa de cores que enseguida imos ver nas nosas pantallas. Un mapa azul, eminentemente. Corresponde aos concellos nos que o Partido Popular foi a lista máis votada e aparecen, nada, unhas cantas manchas que enseguida vou dicir cales son en vermello e aínda menos en morado. En concreto son 300 os concellos galegos nos que o Partido Popular foi a lista máis votada domingo, 12 os concellos nos que o PSDG foi a lista máis votada e 2 os concellos nos que En Marea foi a lista máis votada. Por que tan do PP Galicia? Aí non está ben, a Illa da Arousa, non? Non a ver, está ali en pequeniño. Hai unha O gotiña monitor ali está un pequeniña. pouco lonxe, pero aparece. Perdón, Que explicación? Non é un pouco desolador para tres líderes socialistas este mapa? Eu creo que antes explicaba Emilio Pérez Touriño isto con bastante claridade, ¿no? Aí estamos enfrentando, digamos, unha forza da dereita moi hexemónica no seu ámbito, no seu campo, que, por tanto, consigue un nivel de voto moi superior por si mesmo a unha esquerda moito máis fragmentada, onde hai, cando menos, tres forzas políticas que compiten por ese voto, non? Entón, eu creo que o mapa é un pouco engañoso, non? O mapa... No, engañoso en canto... No, o mapa está ben, o mapa está ben, pero quero dicir que nos dá unha idea de Galicia un pouco extraña. Fíxese vostede, o Partido Popular foi capaz de gañar moitas eleccións en Galicia tendo menos votos que as forzas da esquerda con representación parlamentaria. Pero non é conformarse, buscar unha explicación un pouco para conformarse, señor Leiceaga. No, quero decir que esa idea de Galicia como unha Galicia profundamente conservadora... Vostede non concorda con esa tese. En termos puramente de votos, de electorais, non é moi certa. É certo que transformado isto a través do sistema electoral, isto dá maiorías conservadoras con moita maior frecuencia. Pero no ano, por poñer un exemplo, no ano 2009, o Partido Popular conseguiu maioría absoluta con menos votos que o que representaban a suma do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. E isto viña ocurrindo con certa frecuencia. É conservadora Galicia? Dende o punto de vista sociolóxico? Non, coincido plenamente co que di Leiceaga, o que dixe aquí, non? Eu creo que está aí, os ratos se poden analizar, realmente Galicia ten cando no 2009 a coalición que eu presidía perdimos o goberno, exactamente tivemos máis votos que o Partido Popular. O Partido Popular, o que pasa é que, como digo, é un partido que nunca baixou do 45%. É o único partido que representa a dereita ou centro-dereita, como queramos chamarlle, en Galicia. En cambio, as forzas da oposición fragmentan e dividen o voto. Por lo tanto, se un mira, hai un permanente, a veces se desequilibra, últimamente se ten desequilibrado a favor da dereita de forma altamente preocupante, é outra cuestión, pero en principio no 2009, por exemplo, a situación era de absoluto equilibrio, prácticamente de empate técnico. Cando ganamos no 2005, ganamos con 100.000 votos de diferencia, tan só, pero ganamos con 100 algo mil votos, 110.000, cando perdimos ganando 5.000 votos. É dicir, hai un equilibrio. Galicia claramente é unha comunidade que eu creo que ten dous bloques para entendernos electorais. Un de centro-dereita e outro de centro-esquerda. Hai un dato moi importante, é dicir, que se vemos o que ocorriu nas eleccións municipais hai un ano, onde está gobernando cada partido?
resulta que o partido que está gobernando a máis cidadáns a través dos concellos é o Partido Socialista en Galicia. Está gobernando a máis que o Partido Popular. Bueno, como consecuencia da suma das cidades, non? Nas cidades. No, pero a suma das cidades quere decir que houve votantes de esquerda que superaron ampliamente o Partido Popular nas cidades, e que eso é o que quería decir antes, cando que a representación é un pouco enganosa. Eu daría unha explicación nesta dirección. É dicir, a partir da creencia basada nos datos reales de que pode haber un equilibrio, de feito houve moitos momentos da nosa historia autonómica entre a esquerda e a dereita en Galicia, entendendo por esquerda máis as forzas nacionalistas progresistas. Creo que hai unha explicación clara que o PP, ademais, a maiores, que cando hai unha alternativa creíble e confiable, eu creo que existen posibilidades de cambio. Cando non hai unha alternativa creíble e confianza dende ese lado, evidentemente gana o Partido Popular. Estratégicamente están sendo moito máis inteligente que a esquerda a dereita, non? A dereita é máis inteligente estratégicamente, non? Inteligente non, máis eficaz. Ou máis eficaz. Eficaz a hora de acadar resultados, alcaldías, claro, o mapa está aí. Sí. Pero non significa que teña o 50%, máis do 50% dos votos. Que tipo de presidente é Feijóo, señor Laxe? Como todos os presidentes, traballan arreo en función da súa tarefa, e outra cosa que para uns será moi bo e para outros... E para vostede, e para outros dista moito do que son os seus Que tipo de desexos. Galicia temos neste momento, despois de 8 anos de políticas lideradas por Alberto Núñez Feijóo? A pregunta é demasiado directa. É demasiado directa para poder responder de maneira tan directa como está plantexada. É dicir, Galicia avanza, pero menos que o resto de España, que as comunidades autónomas máis dinámicas de España. E se hai que buscar algún pero a súa xestión, o seu posicionamento exterior, externo, cara fora, non está dando, é dicir, as apostas de cara a ese posicionamento non está dando unos resultados eficientes. Presidente Touriño? Non, igual que Fernando, non entrarei na avaliación da figura do presidente, non? Por razóns evidentes de cortesía, institucionais, e de que non me parece prudente que eu emita xuicio sobre o que me seguiu ao frente da presidencia do país, que creo que está tratando de facer o mellor posible, estou seguro, dende as súas conviccións e o seu pensamento. Eu falaría do país, non? Galicia é un país, é unha comunidade autónoma que, dende os anos 70 para aquí, ou dos anos 60, foi quen de multiplicar por máis de 5 a súa renta per cápita, a súa produción, de terminar colocada entre os 40 países máis punteiros do mundo en términos de bienestar, según a clasificación da ONU. Galicia é un país que, no período 2005-2009, me ven a memoria, pois foi quen de ter unha taxa de paro do 6,6%, chegar a ter 1.200.000 ocupados, crecer a moito máis ritmo que España e converser rapidamente con España e con Europa. Agora, a verdade é que, se un examina todo o período, temos unha Galicia que esmorece gravemente de maneira demográfica, que ten un problema de desindustrialización serio, que ten un problema de modelo productivo moi débil, moi feble, e que ten un problema de desigualdade creciente espectacular, ¿no? Lacerante. Por tanto, temos serios problemas e serios retos que, había mecanismos de Galicia para que por unha e outra razón, neste período acrecentáronse, evidentemente estivemos en crisis, pero Galicia durante o período de crisis non funcionou mellor co resto de España. É verdade que fomos protagonistas no tema da austeridade, fomos quen de encabezar as cifras de reducción de déficit, de axuste do gasto, pero teño as miñas dúbidas de que ese sexa un campeonato non que teñamos acertado, porque a mí o que me preocupa é o resultado. O resultado é máis pobreza, menos xóvenes traballando, máis paro, máis desigualdade, e, por tanto, creo que temos problemas moi serios como país que necesitan dunha reflexión profunda e dunha proposta e dun proxecto alternativo que espero que Xaquín Fernández hagase Xaquín de pôr en marcha. É máis dependente hoxe Galicia que hai 8 anos? Pois sinceramente creo que sí, non? Creo que nitidamente, xa digo, fai 8 anos Galicia foi capaz de crear un marxen económico e aproveitar os anos de bonanza de maneira moi importante. Creo que na crisis perdimos peso, perdimos pé, e como ben decía Fernando, avanzamos en términos relativos menos que avanza España,
conversemos menos que está conversando España, e, por tanto, temos que preguntarnos que o que teríamos que facer. Creo que temos retos apasionantes por diante ao que hai que darlle resposta. E creo que esa é unha gran oportunidade por unha política pensada dende Galicia en clave de país, cun tinte, cunha inspiración de corte nitidamente socialdemócrata, é dicir, proactivo, propositivo, non? E non de axuste continuo que é a que ten protagonizado Galicia neste período. Que tipo de presidente está sendo Feijóo, señor Leiceaga? Pois, eu voulle dicir o que me din moitas persoas na campaña electoral, no? Cando vou por aí, no? O que tes que facer é volver a situarnos no ano 2008. Eso que me están dicindo. ¿No? O mundo en xeral creo que quere eso. No, xa. No, sí. Pero pode ser moito máis concreto. Máis concreto quere decir volver a situar a sanidade pública nese punto, volver a situar pues, a oferta educativa nese punto. Claro, pero é xusto responsabilizar a Feijóo de todo o que aconteceu desde o 2008? Non é xusto responsabilizar a Feijóo. Eu creo que hai unha parte que ten que ver con un axuste en as finanzas públicas en todos os niveis de administración, en todas as comunidades autónomas, e que tamén sufre Galicia. Pero Galicia lle pasa xustamente eso. Galicia cumple co déficit, pero ao mesmo tempo avanza menos que o resto das comunidades autónomas, que a media das comunidades autónomas españolas. Cumple mellor no déficit e avanza menos. Este é o balance sintético do que Feijóo. Entón, estuvo máis preocupado de cadrar as contas públicas que non do que estaban pasando os seus cidadáns. E iso eu creo que é o gran déficit. E ao mesmo tempo, posiblemente, porque eu creo que hai unha ausencia de proxecto, Feijóo se limitou a funcionar co piloto automático, pero sin proxecto, non foi capaz de axustar, as prioridades ás demandas que había na crise. E como consecuencia hai recortes, pois que son recortes lineais, en todas partes igual. Pero eso non é facer unha política que necesitamos, non? Eso é simplemente cadrar as contas. Hai unha expresión de moda, unha vez que as maiores absolutas empezan a ser moi costosas, que é a famosa gran coalición. Nestas horas estamos escoitando o Partido Popular insistir en que eles preferirían chegar a acordos co Partido Socialista. Imos trasladar este debate aquí, o noso país a Galicia, poñámonos na situación de que no outono, cando se convoquen esas eleccións, o PP efectivamente perda a maioría absoluta, sexa a forza máis votada, e convoque o señor Leiceaga para incorporarse a un goberno de gran coalición aquí no noso país. Si o señor Leiceaga pide o consello dos expresidentes, que lle dirán? Bueno, non sei se... Bueno, gracias a este tema das hipóteses, dos futurismos e tal, é magnífico. Pero bueno, vamos a entrar ao xogo, non? Xa que nos propón ese xogo que, en fin, veremos cal é a situación real. Entonces, bueno, eu creo que claramente, igual que hoxe en España, sigo pensando o mesmo, aí non fago diferenciación, eu creo que o país necesita dun partido socialista forte, dun partido socialista cun proxecto autónomo, e a democracia necesita dun proxecto alternativo, dun diferencial onde a xente pode optar. Creo que a situación do país non é extremadamente grave, tan singularmente extraña como para que tiveramos que chegar a esa posición. Hoxe o Partido Popular en España acaba de ganar as eleccións e, por tanto, ten toda a responsabilidade, toda a legitimidade para formar o goberno. E, por certo, necesitamos un goberno e non podemos pasar meses e meses que xa levamos sete nesta situación. No caso de Galicia, pois, apurmo a pensar o mesmo nesa hipotética situación. Eu creo que a responsabilidade que ten o Partido Socialista é de xenerar unha alternativa ao goberno da dereita, non? Plantexar outras políticas que recuperen o estado de bienestar, que recuperen igualdad, que recuperen futuro de país, que den unha perspectiva de creación de emprego de mellor calidade. E, por tanto, ese ten que ser o noso proxecto, plantear todo eso dende agora e chegar a unha situación de unha alternativa dende a hexemonía. Dito todo isto, e non sei se me adianto demasiado, eu teño a convicción, e tamén o quero dicir no primeiro momento, de que isto históricamente foi así. Ou hai unha alternativa creíble, confiable, eso chámase tradicionalmente en Galicia Partido Socialista, non ten por que suceder, pero pode suceder. Que quero decir? Que, e analizaba estes días os datos, os millores resultados de Fraga Iribarne en Galicia, os millores resultados, 52,8 e 52,5 de voto popular de Manuel Fraga, se corresponden literal exactamente co momento en que a alternativa de cambio en Galicia creíble, posible, viable, que logo resultaba que non era viable, era o BNG e a encabezaba José Manuel Beiras. É dicir, hai unha relación perfecta no electorado galego que ven inviable e imposible
que dende esa posición se poda gobernar o país. E entonces, eso facilitaba o goberno de maioría absoluta do Partido Popular. Teña cuidado co que diga de Xosé Manuel Beiras, non vaya a ser que o teña que incorporar ao goberno o señor Leiceaga. No, pero non estou criticando a Xosé Manuel No, Beiras. xa sei estou que o está dicindo criticando. o que pensa, Sí. lonxe de min criticar a Xosé Manuel Beiras, non? Pero é a realidade do que ten pasado. O que ten pasado neste país é que nas eleccións do 1997, Sí. o Bloque fai o sorpaso, o Partido Socialista perde posición, chegamos, foi cando tamén, por certo, foi a famosa coalición con Izquierda Unida, que xa fixemos daquela, e que foi un pequeno desastre. Ora sabemos o que pasa con este tipo de coalición. Galicia, nese sentido, é un laboratorio. Laboratorio para unha coalición, é laboratorio para saber que ou hai algún partido creíble, confiable e un proxecto potente alternativo, ou, se non, o electorado se moviliza e lle otorga a confianza, como pasou co BNG no seu día, ao Partido Popular. E creo que esa é a tarefa que temos socialistas daqui a cando sexan as eleccións. Cando chame o presidente Laxe o señor Leiceaga, que lle vai decir? Feijóo, Voy a de decir- ninguna maneira? No, voy a decirle primero que Socas ten que ser el líder. Para ser presidente hai que ser líder. Segundo, ten que ter Por un... isto non aconteceu sempre, quere decir? Eu estou dicindo, estou respostando a súa pregunta. Ten que ser exercer un liderazgo. Segundo, un proxecto e un discurso propio. E a partir de aí, sumaránse a ese proxecto, a ese liderazgo e a ese discurso o resto das forzas progresistas. En ese sentido, Socas será o próximo presidente da Xunta. Falaba de liderados, o Partido Popular está sendo capaz históricamente de construir liderados moi fortes, primeiro o de Manuel Fraga, claramente, a continuación o de Alberto Núñez Feijóo, dun xeito claro tamén. Por que o PSDG ten o problema contrario, que non foi capaz nestes últimos anos, dende que Touriño desapareceu da Xunta, de construir un liderado a altura, digamos, deses outros? Por eso eu digo. Liderazgo, Esto está quedando un pouco discurso meeting, e proxecto. Te me están preguntando, no, estou porque, respostando no, pero o PSDG históricamente tivo problemas. Por que? Porque ás veces non cadra, porque ás veces Non cadra. Non cadra, e ás veces porque Galicia é un país de contrastes. Bueno, o PSDG neste caso. Bueno, Galicia, Galicia. Eu creo que hai que O reunir país, o alguna- PSDG e Galicia. Mire que o viño está no sur, non está no norte, as vacas están no norte, non están no sur. O granito está no sur, non está no norte. Sí. Por tanto, hai un chan e un sochan, hai unha climatoloxía, hai unha altitude, hai cousas moi distintas. Galicia parece que é moi homogénea, pero se un se mergulla dentro, ve que é un país de contrastes. E o PSDG, pois, tamén é un país de contrastes. Señor Touriño. Sí, en calquer caso, eso é a descripción, efectivamente, do país, non? Home, eu creo que claramente que eso ocurre en ausencia dun auténtico proxecto de país, dun proxecto de Galicia para Galicia que integre territorios, que integra a diversidade, que integra a pluralidade do Partido Socialista. Eso pasa por ter un auténtico na cabeza e na expresión pública e política un proxecto de Galicia, un proxecto de país. Si eso existe, creo que o demais funciona. E logo pasa tamén de maneira impepinable por mantener a unidade e a cohesión do partido. Eso finalmente conduce á cuestión de que a resultante de todo eso é o liderazgo, non? Claro. Pero en definitiva, liderazgo, proxecto de país, conectividade coa ciudadanía. Creo que o Partido Socialista, pois, dende un determinado período entrou nunha permanente cuestión de retracción sobre si mesmo, non? De convertir os seus problemas nos problemas cotidianos do partido. Eso creo que conduce a nada, non? Aí eu son moi beligerante e por eso a miño apartamento expreso da vida orgánica, que é unha forma de decir que por ese camiño non vamos a ningún lado. Sempre lle decía aos meus compañeros e militantes do partido que primeiro a xente, despois a xente, despois a xente. Pero hai certa tendencia ao cainismo dentro do PSDG, do PSOE en xeral? Bueno, cando convirtes a loita polo poder interno, a loita por o control do aparato do partido na razón de ser, pois, bueno, se chama cainismo, se chama como se queira, non? Pero ese é o resultado. Por eso hai que ter a idea de que o partido é útil da sociedade. Pero quero de verdade, con convicción en cada acto de cada día, non? Creer que realmente os partidos son instrumentos ao servicio da ciudadanía, do conxunto da ciudadanía, do conxunto do país, o te conduce ao declinar permanente, isto que lle ten pasado ao Partido Socialista,
Creo que eso temos que superar, estamos en condicións de superalo, e por aí virá o noso futuro. E Galicia o reclama, temos que ser capaces de entender que eso ten que ser E o así. candidato, como ve isto? Ten sido cainita o PSDG? Que queres que che conte? Está a punto de decirme. No, pero indo máis ao asunto que estamos discutindo. Non lle interesa contestar a esa pregunta. No, é unha pregunta que tampouco, sin concreción, non ten demasiada resposta, non? Vamos a ver, eu creo que ahora temos unha oportunidade, non? E a oportunidade a dan, en fin, as primarias son un procedimento que ten varias valencias, pero unha delas importante é que nos permite, digamos, darlle legitimidade a unha figura interna que, por tanto, a forza suficiente como para poder empezar a construir o liderado, non? Que eu creo que non se acaba nunca de construir, senón é a través do exercicio do poder. Os dous exemplos que se citaba do Partido Popular, eu creo que ese liderado se consolida, sobre todo no caso de Alberto Núñez Feijóo, a través do exercicio da presidencia da Xunta. Non é previo á presidencia da Xunta. Previamente tuvo incluso un liderado moi discutido, con unha batalla interna moi dura en moitas provincias. O sea, o poder une moito. No, o poder na actualidade, que é un poder que significa minutos de televisión e significa unha gran capacidade de contacto cos cidadáns en moitos lugares, é o que acaba por dar ese liderado ou quitalo, pero permite telo, non? Xustamente, a actual situación no Partido Socialista é unha situación curiosa, non? Porque eu teño a responsabilidade de construir ese proxecto, e ao que me vou dedicar neste tempo, pero, sin embargo, non teño ninguna responsabilidade orgánica, non? En ese sentido, por eso tampouco quero falar moito dos asuntos orgánicos, porque non teño ninguna responsabilidade orgánica. Pero entón empezamos ben, señor Leiceaga. Quero decir, o liderado supoño que pasa polas dúas cousas. Pero son outros momentos, non? Os calendarios, os ritmos son os que son, non? Eu teño... Pero, insisto, son os que son para o partido, pero non para a sociedade. Estábamos falando un pouco desto, non? O sea, eu entendo que me quere decir, pero estás poñendo en clave de partido nestes momentos. Pero o liderado interno ven dado a través da expresión do voto dos militantes a través das primarias. Ese é o liderado interno. E iso é incuestionable. Unha vez que os militantes votaron. Non hai ningunha outra instancia superior a esta. O que quero dicir é que eu, de aquí a outubro, non teño ninguna responsabilidade orgánica. Eu me teño que concentrar no outro, en construir o proxecto. E iso non que me teño que construir. Imos avanzar algo porque estamos falando de liderados e a verdade é que nos últimos anos apareceron uns cantos liderados express que da noite a mañá apareceron nas nosas vidas e convertéronse casi en fenómenos, bueno, a punto de meter en problemas serios, se non os ten realmente, o Partido Socialista Obreiro Español. Imos lembrar unhas declaracións recentes de Pablo Iglesias, como sabemos, líder de Podemos nesta campaña electoral. É certo que nas últimas horas hai quen asegura que foi unha parte dos erros que poideron cometer a formación morada. Estuve referindo a ese día no que Pablo Iglesias dixo que quen era a socialdemocracia, dixo que a socialdemocracia era él. Lembrámonos. Necesitamos una alianza con la vieja socialdemocracia, ese nuevo espacio, que a mi juicio no tengo problema en ponerle una etiqueta, socialdemócrata, que se abre y que nosotros queremos ocupar. ¿Cree usted que Alberto Garzón se siente cómodo definiéndose como la nueva socialdemocracia? ¿Es eso compatible con definirse como comunista? Respecto a la segunda cuestión, independientemente de lo que añada Alberto, Marx y Engels eran socialdemócratas. Yo creo que es un término con una capacidad de subsunción enormemente amplia. Señor Touriño, cando escoitou isto, que seguro que o comentou, que lle pareceu? Bueno, é un exercicio permanente de tacticismo, falando en plata de oportunismo, ¿no? De camaleonismo político, en fin, parece un baile de máscaras permanente este que exerceu en los últimos tempos, ¿no? Pablo Iglesias. Que paradoxa que se chame Pablo Iglesias. Despertaba sendo, como se chama o presidente este de Venezuela? Maduro. Chávez, e logo terminamos vendo cantando en plan Allende, non? É dicir, eu creo que non conduce a ningún lado, e o resultado Podemos creo que ten que ver moito con eso, non? Non se pode construir un proxecto político sin unhas bases, sin unha referencia, sin unha solvencia, sin saber realmente que queremos. Non pode
decir que o noso máximo aliado, pasar a fase anterior criticando a casta e construindo todo o discurso contrario a casta na que supostamente estaba o Partido Socialista, logo a continuación neste exercicio de camaleonismo político convertíndose pretendendo exercer a socialdemocracia. En fin, sinceramente, me parece un discurso totalmente vacío de contido e basado máis no marketing, no tacticismo e no oportunismo inmediato, non? De tratar, e claro, ao final, querer, non sei se engañar, é unha palabra dura, pero querer ter 20 discursos según a oportunidade de momento, según o que lle están dicindo, non sei se acertadamente os encuestadores, me parece que conduce a nada. Nese sentido, non me extraña este resultado, non? Que acaba de ter este distanciamento dunha gran parte do electorado respecto a Podemos. Marx e Engels eran socialdemócratas, presidente Laxe? No, Pablo Iglesias fora profesor de historia política, tal cual fue la resposta a unha pregunta dun examen, sería suspendido. Punto. Es decir, suspendido por no saber historia política, digamos, europea o mundial, porque ni Marx ni Engels estuvieron en la Internacional Socialista. Por tanto, sería suspendido. Pero que lle parece? Bueno, a mensaxe política, a construción, o construto político de Podemos? O construto político de Podemos é moi sencillo, resulta fácil de entender. Vamos a intentar, a través de las guerrillas informáticas, llegar a todo el mundo y tratar, siguiendo el populismo de la CLAU, a diferenciar los de arriba y los de abajo. Y eso, lo que estoy diciendo yo, es el artículo de Monedero publicado en una revista venezolana. Es decir, es la tesis que se maneja. Por tanto, no, eso no funciona. No funciona. Llega un momento en que se rompe. Está para quedarse todo este movimento que se chama Nova Política, por entendernos. Me refiro nestes momentos a Podemos, pero tamén bueno, o coñecido como as mareas aquí en Galicia. Que futuro lle conceden nestes momentos dende a candidatura xunta do PSDG? No, eu creo que a corto prazo sí, seguramente con unha importancia menor que a que tuveron. Eu creo que o punto máis álxido de influencia xa pasou. Neste sentido, pois, están de refluxo, non? As mareas teñen un fluxo e un refluxo, están de refluxo, e eu creo que a medio prazo dependerá da capacidade que teña, digamos, o sistema para entendernos e os partidos de sistema para dar resposta ás demandas da poboación, non? Teño a impresión de que a súa capacidade de innovación en política está agotada, e neste sentido que van a empezar a aparecer máis pronto que tarde as fendas que hai no seu interior porque as expectativas xeneradas non foron cubertas. Vese gobernado cas mareas? Véxome, en función dos resultados, facendo unha negociación. Para chegar a? Pois eso dependerá tamén da posición dos demais, non? É dicir, eu creo que unha vez que teñamos os resultados e se hai posibilidade de formar un goberno alternativo, eu creo que hai que intentalo, pero dependerá tamén das posicións dos demais e, desde logo, vai haber límites moi claros sobre os que non se vai poder pasar para poder construir un goberno. Non quería deixar de preguntar por unha persoa concreta, algo falaba antes o presidente Touriño, unha persoa que coñecen ben os dous políticamente falando, e supoño que non somente políticamente falando, académicamente falando tamén, que é Xosé Manuel Beiras. Que papel cree que está xogando nestes momentos Beiras na política galega? Eu estuve onte con el, o sea, pola mañá. Bueno, Beiras é unha persona na que todos coñecemos, os tres que estamos aquí, formou parte do propio departamento. Dese famoso departamento. Dese famoso departamento, tivémoslo de profesor, algúns dirixiunos a tesis doctoral. Por lo tanto, teño un magnífico concepto de Xosé Manuel Beiras, pero tamén, como lle dixen el, creo que agora non é xustamente o momento de Xosé Manuel Beiras. Dixollo outro día? Díxenlle eu a él, e sigo dicindo con todo o respeto, o cariño e o aprecio personal que lle teño. E podo lle preguntar que lle contestou? Seguimos tomando un café, sendo tan amigos e quedando para comer. Señor Touriño. Sí, bueno, a experiencia, empezaré primero por
pola experiencia máis directa, inmediata mía, que no ano 2000, para chegar ao ano 2005, non? Cando nas eleccións anteriores, no 2001, quedamos equilibrados e recuperamos unha posición prácticamente igual, tanto en diputados como en porcentaxe de voto en apoio popular, o primeiro acto que fixen foi chamar eu a Xosé Manuel Beiras e plantearlle a necesidade de establecer un acordo de coalición para o tema municipal, non? É dicir, dentro do primeiro momento tiña claro e a convicción de que era necesario, era posible tentar establecer unha ponte de conectividade e de ligazón co bloque nacionalista galego, que naquele momento lideraba Xosé Manuel Beiras. Esa foi a iniciativa que tomei, Beiras foi receptivo, e os primeiros acordos a nivel municipal que nos permitiron gobernar a maioría das grandes cidades do país foron establecidos por ese acordo que firmei con Xosé Manuel Beiras. Por tanto, a experiencia toda esa ten unha parte positiva e estratégica na miña concepción da alternativa de país. Dito isto, ven a outra parte, o contrapeso que acabo de decir. Sin embargo, tamén teño moi claro que, como decía anteriormente, que en Galicia hai unha experiencia clara, nítida, e que o electorado se comportou así, non? A parte dos temas de agora, que sempre cando a referencia da alternativa de goberno era o BNG con Beiras á cabeza, a maioría absoluta de Fraga se producía e se produciu de maneira inexorable. É dicir, cando o Partido Socialista non está á altura das circunstancias, cando o Partido Socialista non é que nin é capaz de protagonizar e de construir ese proxecto de alternativa mayoritario e autónomo de país, hai outras forzas, esas outras forzas, até agora polo menos, que encabezou Beiras, se manifestaron como un gran fracaso. O nacionalismo galego, é duro decilo, pero é unha realidade. Ten un gran fracaso histórico. O nacionalismo galego, na democracia, nunca foi quen de liderar este país, de organizar este país, nin de responsabilizar o goberno deste país, porque non o quere así e non o quiso así o electorado do país. E creo que o Partido Socialista ten un gran desafío. Ahora unha grande oportunidade, pero temos un reto e unha responsabilidade enorme de que se neste país queremos que haxa cambio, que haxa futuro de cambio e de alternancia democrática, esa tarefa ten nome e apellidos, non? Esa é a nosa responsabilidade. Bueno, estamos con tres dos socialistas máis destacados do país, imos por un cuarto. Hoxe entregáronse as medallas Castelao e unha das persoas que recibiu esa medalla foi Xerardo Estévez, que, como saben, foi alcalde da capital do país, de Santiago de Compostela. Imos escoitar uns segundiños nada máis desa intervención, porque el falaba do novo e do vello. Imos escoitalo. Son dos que pensan que non hai que convocar o pasado excesivamente, porque pode chegar a paralizarnos. O importante é invocar desde a inquietude a creatividade do presente para intuir e anticipar o que está por vir. Aquí cabemos todos. Esa é a transversalidade intelixente que necesitamos. Iso é o país. A mestura equilibrada do onte, do hoxe e do porvir. Non sei se concordan con esa proposta que explicita o exalcalde de Santiago. Como filosofía política e como forma de pensar, desde logo coincido plenamente, non? Eu sempre fui un dos que creín, e probablemente me tuxe algún problema ademais, que construir é construir en positivo, que hai que ser capaces de acordar, de dialogar, e creo que ainda hoxe unha cousa é que tengan ya que haber unha proposta alternativa, decía antes, e diferenciada, e outra cousa é que España, e Galicia en particular, non necesite de grandes acordos, de grandes compromisos e de chegar realmente a abordar problemas de país nunha posición de diálogo e de acordo con quenes teñen tamén os votos dos cidadáns. Xaquín Leiceaga, Xerardo Estévez é tamén unha figura a reivindicar? Por suposto, como alcalde de Santiago, sin dúbida ninguna, seguramente foi o mellor alcalde de Santiago, bueno, sin dúda da democracia, pero en fin, non teño memoria para atrás, pero sin dúda da democracia,
e logo é unha persoa moi recoñecida na análise da ordenación do territorio, nas cuestións territoriais, que eu creo que debemos ser capaces de aproveitar a súa sabiduría e a súa experiencia, non? Bueno, deixe que compartan con vostede unha imaxe. Ao principio víamos ese momento no que Xaquín Fernández de Leiceaga convocaba a Emilio Pérez Touriño e a Fernando González Laxe. O señor Touriño quería recuperar outra imaxe que tamén foi moi comentada, non sei, chegando á conclusión de que a normalidade ás veces é pouco normal. Unha imaxe na que vostede aparecía acompañado dunha persoa que acompañou no goberno da Xunta. Estou falando de Anxo Quintana. Seguro que os meus compañeros teñen preparada esa imaxe. Hai non moito tempo, coincidindo coa lectura dunha tese doctoral, apareceu outra vez sentado, bueno, cunha relación aparentemente cordial, non parecía que houbera maiores problemas. Non lle parece chamativo que se esa noticia que Touriño e Quintana volven a aparecer xuntos? Bueno, Porque a expectación foi total, vostedes eran conscientes desto, non? Bueno, sobre a marcha, ¿no? Ver, en fin, sobre todo despois, ¿no? No, fue esa tesis doctoral, la verdad, sin saber que iba a estar Anxo Quintana, claramente, ¿no? Fue esa tesis, igual he ido igual, exactamente igual. Pero quero decir que non era nada preparado, fue por proximidade, porque tiña, en fin, coñecía a tesis, coñecía o doctorando, e me apetecía estar, e me invitoume, me pareceu moi ben coincidir con Anxo. Non, é dicir, evidentemente, claro que foi noticiable, porque eu me retirei da vida orgánica, Anxo tamén ten a súa propia trayectoria, e, por tanto, razonablemente, tampouco temos moitos espacios comuns de convivencia para coincidir, non? Dito eso, respecto ao pasado, que probablemente políticamente sexa o importante, eu creo, teño explicado moitas veces, non? Que creo que a coalición tuvo moitos acertos e tuvo tamén limitacións. As limitacións precisamente teñan que ver de dúas culturas políticas moi diferentes e da ausencia desa cultura de coalición e do error final, na parte última, de introducir a competición no seno do goberno. Cuestión que creo que hai que evitar necesariamente sempre. O goberno ten que ser un goberno de todos, sin distinción ni matices, feito para un país, feito para toda a sociedade, e se introduce esa competición electoral no seno do goberno, eso trae problemas. Pero creo que ese foi un erro de última hora. A relación con Quintana sempre foi unha relación de comunicación e de fluidez. Xa digo, lastrada por esa intento, que creo que sigue lastrando esa relación no seno das forzas alternativas ao Partido Popular, que é ese exceso de competición por ver que ocupa o espacio de referencia. Naquela coalición, naquel tripartito, había tamén problemas de competencia interna, de competición interna? Non, había cultura de coalición e, de feito... Pola época, polo momento? Polo momento había cultura de coalición e, de feito, o meu goberno sigue reuníndose. Sigue reuníndose? En moitos altares, en moitas cenas que organizamos cada un de nós e, sobre todo, o seu presidente. Por lo tanto, sigue esa cultura de coalición que chegou a ser de amistade. Por lo tanto, sendo cada un quen é e, por lo tanto, votando o que vote, seguimos nos vendo, opinando. Home, non somos lobby, pero sí, efectivamente... O goberno de Touriño reuniuse algunha vez motu propio, que decir, xuntou algunha vez a todos os conselleiros? Entende, posteriormente, ao 2009. Sí, posteriormente, lógicamente. Pois a verdad que non, pero ni tan siquiera a parte, non volvimos a... Ni siquiera parte do Partido Socialista. Non tratamos de volver a esta tradición que Fernando... Creo que saíron do goberno de forma distinta, teño a impresión, non? Sí, bueno, claramente non, as eleccións de 2009 foron moi traumáticas. Se viviron moi traumáticamente, foron moi duras por parte do Partido Popular, foi moi duro, moi agresivo, está aí claro para todo o mundo, e logo tamén ao Partido Socialista e ao propio Bloque lle costou moito traballo asimilar todo o que ali aconteceu. Eso evidentemente deixou unha experiencia posterior o que deixou. Bueno, estamos rematando xa, pero quería buscar un matiz do que está acontecendo no conxunto da Unión Europea. Imos compartir incluso cos espectadores un momento que hoxe tiña lugar, un encontro entre Jean-Claude Juncker e Nigel Farage. Hoxe se producía en Bruselas. Imos velo e enseguida lle pregunto aos nosos invitados que opinan do que está pasando en Europa, se realmente o proxecto europeo está ferido de morte. Escoitamos. Obviously, the majority view of the British people demands respect. Democracy is democracy, and we must respect it. We must respect British democracy and the way it has voiced its view. That's the last time you are applauding here.
And to some extent, I'm really surprised that you are here. You were fighting for the exit. The British people voted in favor of the exit. Why are you here? Bueno, ¿qué hace usted aquí? Le recriminaba esta mañana Jean-Claude Juncker a Nigel Farage como diciendo, si se quieren marchar, márchense de una vez. Non temos tempo para estendernos moitos, pero Fernando González Laxe, está ferido de morte o proxecto europeo, sinceramente, na profundidade do proxecto? Non ferido de morte, pero sí necesita unha actualización. Segundo lugar, hai que debatir moi ben que é o concepto de democracia. A democracia é un máis que outro, é dicir, un voto máis que outro, ou ten que haber un marxen de seguridade. É dicir, que marxen de seguridade ímonos dar no aspecto en estas decisións dun referendo. E en terceiro lugar, se os británicos deciden marcharse, e así asume o goberno británico, en ese momento que fan 1.500 funcionarios na comisión. E, por lo tanto, que fai o goberno español reclamando as direccións xerais que teñen neste momento os británicos? Para nós, os españois, acadar un nivel de maior responsabilidade na Unión Europea. Non está ferida de morte, pero sí obriga a reflexionar. Vai afectar a Galicia a saída de Gran Bretaña? Dos grandes sectores moi afectados, pesca e enerxías renovables. Dos grandes preocupantemente afectados? Preocupantemente afectados porque a zona económica exclusiva, donde están, que collería el Reino Unido, están moitos recursos. E ata agora non vin a Consellería do Mar, nen a Xunta, nin o Goberno español, nin a ministra, reaccionar frente a isto. E a enerxías renovables no que nós temos un know-how, unha tecnoloxía moi importante que estamos exportando, sobre todo a la parte norte del Reino Unido, e, por tanto, aquí sí que nos seríamos moi afectados. Por non decir algo da educación, donde todos aqueles que en estes momentos están estudando en colexios vencellados a universidades inglesas, que verían disminuídos a súa homologación con respecto aos títulos. E xa por non decir nada das persoas, que é o máis importante, as persoas que están traballando ali. Señor Touriño, preocupado? Sí, extraordinariamente preocupado. De feito, casi o que máis me preocupa de todo o que levamos falado Europa, porque creo que Europa é todo, Europa nos ilumina, formamos parte dela, e todo o que ali ocurra, como ben acaba de referenciar moi sintéticamente Fernando González Laxe, nos condiciona extraordinariamente. Eu creo que non hai tempo demasiado para isto, pero por dir moi rápido. Primeiro, creo que foi un auténtico disparate esta convocatoria do referéndum, unha auténtica irresponsabilidade, un mal comportamento da dirección política, do liderazgo político en Gran Bretaña, incluindo tamén a suavidade, a falta de compromiso do partido do Labour, do Partido Laborista, o dano que isto poda ocasionar a toda a Unión Europea, o proxecto europeo, está por ver, pero estou seguro que será moi fondo e unha ferida moi seria, moi importante en términos políticos, nun momento en que a Unión Europea está realmente moi débil. Débil pola crisis, débil por os problemas dos refugiados, e débil porque non foi quen, todavía, de dotarse dos mecanismos de resposta e integración necesarios. Eu espero, confío, quero confiar que isto sexa unha chamada que sirva para avanzar cara a un maior proxecto de integración, cara a unha perspectiva nova na Unión Europea para facer máis Europa e, por suposto, mellor Europa. Creo que ese é o único camiño. É o camiño porque temos que apostar. E aí creo que a socialdemocracia europea ten de novo un desafío, unha gran interrogante encima que ten que liderar ese proceso, ese proxecto. Non creo que este ferida de morte, ni moito menos, pero realmente hoxe Europa está sendo cuestionada dentro dos populismos nacionalistas, dentro dos populismos de dereitas, dentro dos populismos de esquerdas. En definitiva, hai toda unha contestación ciudadana por a incapacidade de Europa para responder aos problemas acuciantes da crisis, do paro, do crecimento medioambientales de todo tipo. E, por tanto, ese creo que é o gran desafío que ten hoxe Europa diante de sí e, desde logo, nós como galegos tamén. E o señor Leiceaga, cal é o seu grado de preocupación en relación con este asunto? Por certo, non pronosticado tampouco polas enquisas. Eu creo que vai ser un gravísimo problema para o Reino Unido en termos económicos, en función de como quedan as negociacións coa Unión Europea, pero sobre todo en termos políticos. Se abren dúas grandes interrogantes con Escocia e Irlanda do Norte no plano territorial que deben resolver. A nós nos afecta, como antes te decía, a Galicia e España
en varios puntos de maneira destacada. Tamén no conxunto de España o sector financiero español se ve afectado por isto, porque hai investimentos moi importantes no Reino Unido, é un mercado de exportación para algúns produtos de Galicia moi importante tamén, portanto, aí vamos a ter consecuencias. Non son excesivas, eu creo que as cuestións económicas poden resolverse desde a perspectiva europea ou galega bastante ben, me preocupan máis as cuestións políticas, non? Si Europa non reacciona, isto xenera un precedente que pode acabar levando por diante a toda a Unión Europea. Necesita reaccionar nese sentido, non? Temos que ser capaces de construir, digamos, unha Europa moito máis sólida, moito máis forte, que se dote de institucións que hai, pois, por exemplo, no outro gran mercado desenvolvido, que é o mercado estadounidense, que funcionan e que nós non temos, non? Necesitamos, pois, por poñer un exemplo, un seguro de desemprego mínimo común en todo o espacio europeo, un imposto de sociedades mínimo en todo o espacio europeo. Necesitamos cousas deste tipo, non? Que lle den sentido ao proxecto europeo tamén. Bueno, imos rematar e quería facelo con dúas fotografías. A primeira é de 1968. A ver se podemos vela, unha fotografía na que non sei se Emilio Pérez Touriño se recoñece. Sí, sei que ando por aí. Non, a ver se nos equivocamos nós. Non é este no que estamos aproximando. No, está mal. máis arriba a esquerda. Bueno, vaya por Dios. Pois imos ao plano xeral da fotografía, deducimos que era ese porque está por aí Tuco Cerviño tamén. 1968, Santiago de Compostela. A ver. Unha, dúas, terceira fila, empezando por de abaixo para arriba, o segundo pola esquerda. Bueno, pois estábamos entón completamente trabucados, fixemos mala conta. Bueno, en cualquier caso, aí está Emilio Pérez Touriño, decía que tamén anda por aí Tuco Cerviño. 1968, decía Santiago de Compostela. Lémbrase daquela, como era Touriño daquela? Como non vou a lembrar? Sí, a mí casi me parece que foi anterdonte, a ratos. Outros ratos me parece que pasou todo o tempo que ten pasado. Sí, bueno, pois era unha persona con moitas ganas, con moita ilusión por cambiar este país, por chegar á democracia, por estar en Europa, por facer daquela pensábamos máis en términos de revolución que de reforma, cheo de ideais, que moitas ganas. A verdade é que non me sinto moi lonxano, o tempo cambiou, pero sigo tendo a mesma pasión de país e as mesmas ganas de que isto avance. Pero máis decepcionado do que agardaba ou non? As cousas foron razonablemente ben? Non sentín decepción, esta decepción que se apela dende posicións de chamada nova política e tal, eu a verdade que non o sinto. Creo que cada tempo, creo que o 68 agromou, logo no que foi toda a transición política e un cambio de país inenarrable, espectacular, intenso. O país, España, non é recoñecible, nin en términos de dereitos, ni libertades, etc. E creo que agora temos outros retos e outras pasións ás que hai que dar resposta, pero eso non me leva a ningún tipo de frustración respecto a que non comparto estes análisis que se fan de determinadas posicións. Comprendo que quenes non apoiaron a Constitución, quenes non apoiaron o Estatuto de Autonomía, quenes non crearon o proxecto europeo, teñan unha posición de decepción, pero os que impulsamos e querimos con pasión en Europa, na autonomía, na Constitución española, só faltaba que ahora estiveramos decepcionados. Bueno, a seguinte foto non é do 68, é un pouco máis recente, de 1992, se non fallamos na datación da mesma, aparece Fernando González Laxe, neste caso está con Xosé Manuel Beiras. Vostede acumulou decepcións ou as cousas foron dende entón, como vostede agardaba, mellor ou peor? Eu sigo sendo un optimista persoalmente, sigo sendo un confiado no país e un ilusionado no futuro. Por tanto, calquer cousa que me plantesen, teño respostas sempre en positivo. E a foto con Xosé Manuel Beiras, pois non a teño, podeme darme unha copia. Está no arquivo da Voz de Galicia, por suposto, facilitaremos a copia. Pois mirareina, e ademais, como xa dixen antes, aínda que teña unha opinión política con respecto a el diferente da miña aposta, sigo tendo con el un grande aprecio. Bueno, pois quero rematar cunha petición que busco sexa máis casi filosófica e poética que política, que ten que ver con este país, que ten que ver con Galicia, o país que vostede aspira a presidir. Como lle gustaría que Galicia fora dentro de 10 anos, imos poñer?
Bueno, pois unha Galicia menos desigual do que é hoxe, non? Donde haxa moitas oportunidades, donde os xóvenes teñan a posibilidade de desenvolver a súa vida aquí se así o prefiren, se así o desexan, donde ninguén sexa excluído da universidade pública se ten capacidade para estudiar nela, donde a sanidade pois, funcione moito mellor, en fin, unha Galicia máis próspera, non? Donde teñamos atopado ben o noso camiño en Europa, non? En fin, esta é a Galicia que eu quero. Señor Touriño, como lle gustaría que fora Galicia dende un punto de vista distinto ao de Xaquín Fernández de Leiceaga? Bueno, Que espera de Galicia? Que espero de Galicia? Pois que sexamos quen de recuperar ritmo, recuperar capacidade e de unha gran confianza no país. A verdade é que sempre confiei en Galicia, que confiar nos galegos. Na nosa ciudadanía creo que temos unha gran capacidade de emprendimento, de traballo, de esforzo, de sacrificio. O demostramos históricamente, o demostramos en cada momento. E a miña confianza é moi grande en que Galicia resurda e que Galicia se sea capaz de construirse como Galicia igual, con igualdad, unha Galicia plenamente libre, unha Galicia plenamente europea, con plena recuperación dos dereitos e sobre todo con emprego. Me preocupa moitísimo o tema do emprego e o tema da conciliación da vida familiar e laboral. Creo que aí hai grandes cousas que facer. Estou seguro que as podemos facer. E o presidente Laxe, que espera de Galicia? A min que permitan que todos os parellas xóvenes podan conciliar. É moi difícil. Digo yo como avó, que estou con eso. Eu concordo como nai. Pois como nai, como avó. É dicir, hai un problema. Hai un problema demográfico que é o maior importante Somos de Galicia. poucos e mal atendidos. E entón, as empresas teñen que ter conciencia desto, as administracións públicas deso, que se poda conciliar. Non poden rematar, os rapaces pequenos non pode ser un obxecto que cambie de man ás 8 da mañán, dun nai ou dun pai a un avó ou unha avoa. Non pode ser. Hai que facer algo. Se en Noruega ou en Suecia telo resolto, copiemos, fagamos eso. E así empezaremos a solventar o problema da demografía e un dos grandes problemas de Galicia. Bueno, pois eu de verdade, Xaquín Fernández de Leiceaga, Emilio Pérez Touriño, Fernando González Laxe, moitísimas grazas de verdade os tres por esta oportunidade que lle teñen concedido a Vía V, a V Televisión. Un honor para min ter os tres hoxe nesta mesa e aprendí moitas cousas. Graciñas aos tres, de verdade, un auténtico placer. Imos facer a última pausa do programa e seguida Uxía contanos outras cousas desta xornada.